A tranquilidade e a satisfacción do cliente é a nosa máxima prioridade. Por iso, en Artegalia, traballamos con primeiras marcas e contamos cunha ampla gama de produtos con máis de 15.000 referencias que aportan solucións. No teu día a día, subministramos unha ampla gama material de oficina, artigos de papelería e tóner. Para o teu negocio, proporcionamos bolsas, embalaxes, bandexas e envases, produtos para a hostalaría e tamén celulosas e produtos de limpeza. Para a túa seguridade, ofrecemos roupa laboral e equipos de protección individual. Ofrecemos servizos de manipulado, como a elaboración de lotes de Nadal, cadeas de montaxe manual, empaquetado de regalos. Cubrimos as necesidades dos nosos clientes e colaboradores sen esquecernos do mundo que nos rodea. Proporcionamos produtos de calidade respectuosos co medio ambiente. Porque en Artegalia non nos conformamos só con ser profesionais. Revertemos boa parte dos nosos esforzos en aportar valor á sociedade que nos impulsa, comprometéndonos coa inclusión laboral de persoas con discapacidade. En Artegalia damos solucións á medida. Contacta con nós e buscaremos a mellor resposta. Artegalia, solucións integrais para o teu día a día.